é moi importante para conocer a actuación deste consellero. No curso sobre estas épocas hai un ano a Consellería de Educación concertou un ciclo de formación profesional de grado superior con un destes centros que se gradan a alumnado de formación en xeral, o centro Aloia, que é un ciclo, como vedes, dun nivel non universitario, perdón, dun nivel dun ensino non obrigatorio, pero o máis chamativo, o máis escandaloso deso, é que ese ciclo formativo fora demandado por dous centros públicos, o Chapela de Redondela e o Xunqueira un de Pontevedra. A Consellería denegoulle a posibilidad de impartir eses dous ciclos nun ensino público, de feito, só hai en Ourense e na Coruña, de integración para máis chamos de integración social, e concédelle a un centro destes que se graden a alumnado por razón de xénero, mediante o sistema de concerto. Eso é evidencia máis clara e palpable de que tipo de persoas estamos a falar, non? É dicir, é na medida en que sabía que eran ilegales xa os concertos do ano 2009 ou 2013, que había presentado un recurso contra os concertos que se prevén nos próximos 4 anos, 2013 a 2017, e ainda con todo eso, pois ten a cara dura o atrevemento de que un dinero de todos nós, pois, máis ou menos que concertar un nivel educativo pois, obrigatorio e que lle nega mesmamente aos centros públicos. Eso é a evidencia máis clara que temos un conselleiro que é un conselleiro posto aí pola patronal dun ensino privado concertado que defende moi ben os seus intereses baixo unha ideoloxía totalmente reaccionaria e que abandona e desmantela o ensino público. No ano 2013, independentemente desta sentencia, esta sentencia sí que fai referencia aos concertos do ano 2009 e 2013, por tanto, os actuais non están dentro desta sentencia. Pero están os actuais que foron aprobados no ano 2013 baixo o mandato da LOMCE? Nós pensamos que non. De feito, temos recorrido. Porque cando se concederon os concertos que hai neste momento, foron en agosto do ano 2013. En agosto do ano 2013 a LOMCE non estaba aprobada. Como sabedes, foi aprobada en decembro de 2013. E, sin embargo, a Consellería seguiu concertando este tipo de ensinanza, cando tamén xa había naquel momento unha sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, non? Entón, se vedes este percorrido todo, un percorrido que nos iniciamos, hai que dicilo, no ano 2008, en contra deste tipo de concertos que había tamén co anterior goberno. E foi, pero tamén hai, a verdade non ten máis que un cabelo. Evidentemente, aquel goberno aceptou, despois da loita que levamos a represión, retirar os concertos a este tipo de centros. Chegou o Partido Popular ao goberno e unha das primeiras cousas que fixo foi recuperar os concertos educativos a este tipo de centros. E a partir de aí, empeza evidentemente a batalla judicial, e a batalla judicial que agora ten pois, ten unha sentencia moi positiva nese sentido, pero, xa digo, aínda no ámbito judicial, pois nos pensamos que imos a ganar outra batalla, que será o recurso que temos presentado aos concertos que se aprobaron no ano 2003.